Tras esa junta de gobierno, el alcalde de la ciudad, Jesús Vázquez, acompañado por el portavoz municipal socialista José Ángel Vázquez Barquero, visitaba las obras de acondicionamiento realizadas en la Ruado Centro, en el barrio de Mariñamansa. La actuación está incluida en el plan de inversiones. A intervención simplemente consistiu en remozar o firme que había nesta rúa que estaba totalmente deteriorado e soleto polo paso do tempo. Eh, se meteu unha lousa de hormigón, importou as obras, chegou a uns 20.000 euros aproximadamente e o que se fixo foi tratar de mellorar o firme que había para mellorar as condicións polo menos de acceso que tiñan que eran prácticamente imposibles. e eh, se lle deu na medida do posible unha solución á recollida de augas e ao acabado superficial de forma que non fora tan antiescorregarizo como era o seu momento porque había serios problemas de caídas.